me gusta esa frase. Que bonito, Como me Laia. gustan tamén os humoristas do lugar, E a min tamén. Campos e Crespo, que menudos cracks. Eu coñezo ben a Campos, un Pero, biquiño Campos. como sempre os vemos na tele e non sabemos realmente como son ou como deixan de ser, o que imos facer é coñecer como son as horas previas a súa chegada ao lugar. Non o perdan, porque eu creo que incluso máis divertido. Ímolo ver. Amigos e amigas da Solaina, hoxe mándanos de excursión. A unha excursión moi especial, porque imos pasar un día na vida de Campos e Crespo. Imos ir a Piñor e ao Carballiño, e que nos conten como é un venres nas súas vidas antes de ir ao lugar. Crespo! Crespo! Que estamos buscando a Crespo. Crespo! Que teño que desbrozar aí un ferrado! Teño que desbrozar un ferrado! Mi madriña, que yo ondere tan bonita! Mirade que roda! Eu caibo aquí nesta roda! Home, Crespo! Vas por aquí, que tal? Home, e logo non íamos vir a verte. Aquí Que maquinaria tes, que Crespo? unha maquinaria moi potente, verdad? Mi madriña, que yo ondere! Isto é unha máquina, iba a decir... Un maquinón. Un maquinón. Un maquinón, está un maquinón. Pois unha barbaridade, eu que necesitaba desbrozar un ferrado. Necesitabas? Pero non hai problema, eu vou Tipo barato. desbroza, Sí, non? barato. Vamos Sí, barato. 200 Home, euros hora. 200 euros? Bueno, para ti é 100, veis? Sí. Moitas gracias, Nada, por gracias facerme a vos. precio. Home, es que eu xa ver con esta maquinaria xa me emociona. Sabedes, este é o meu traballo. Está como digo eu. Sí. Sí, un pouquiño esto así de andar por aí limpiando as carreteras, limpiando os montes. Bueno, que tal compatibilizar a vida aquí desbrozando co Allondire e a vida no lugar? Nada, moi ben. Sí, Fácil, porque a ver, eu aquí só traballo de mañán, traballo de 8 a 3, entonces os viernes, pois un pouquiño isto, traballo hasta as 2 ou así, como deixan largar un pouquiño antes, voume rápido para casa, como rápido, quedo con Campos, marchamos para Santiago, entonces non hai problema. Coñecedes por dai tempo, Campos? Sí, a verdad que xa nos conocemos de aí, pois mira, vouche contar a nosa historia, se queres contoche a nosa historia un pouquiño. Bueno, que emocionante. Nosa historia de Aquí amor, neste nosa momento, historia. Hai que nos sabemos matar aquí entre os no cañones. Concello de Piñor. Pois a ver, eu a Campos conozco hai por menos 7 anos. Debe haber, veo aquí unhas festas do meu pueblo, veo contar chistes. Ti eres un chaval daquela. Eu era un chavaliño, un neniño. Un neniño Sí. pequeno. Bueno, pequeno non que xo sempre fun grande, cuidado. E nada, veo aquí contar chistes, e bueno, era a caña, non, contando chistes. E pois quedamos no bar da comisión, tomando algo e tal, empezou a contar chistes, eu tomei a contar chistes. Bueno, ao final armamos ali unha festa no bar da comisión, onde suelen armar festa nos bares, pero bueno. E nada, conocémonos aí un pouquiño, pois quedáramos outra vez, haberá 3 anos, nunha discoteca contando chistes. É o que nos conocíamos hasta ahora. O ano pasado chamoume un día, hola, Crespo, mira, tal, son Campos, que tal? Hai un casting aquí no Carballiño, para ir ao lugar e tal. Ah, está ben, cando? Mañá. Ah, moi ben. E vos tiñedes entrenados dous? Bueno, a lo loco xa, unha burrada. A última vez que vin a Campos tiña pelo, así que imagínate. E nada, fomos ao casting, pois, por pasar o rato, non? Nin íbamos con nada preparado. Chamos ali, que facemos? Que sei. Díxome el... improvisado, claro, todo díxome el, mira, eu fago de vello, que me dá unha perna, tú de médico e tal. Unha tontería ali. Vale, fixemos a tontería aquela, mira, a tontería acabou na tontería. E máis o señor Lisardo. A tontería acabou na tontería. Coa tontería, mira que é. Mira que son as tonterías, a veces, carallo. Bueno, aquí estamos no Carballiño. E que mellor sitio para vir e quedar con Campos que no Café A Solaina. Si somos nós da Solaina, pois vimos o Café A Solaina. Que nome tan bonito para un café. E mirade, aquí a recende a polvo. Campos! Hombre, pero usted daqui o ven tomar as augas. Eu vou tomar as augas e o polvo se vai falta. Ah, pois tamén non hai, Home, xa estaba recendendo, É que vos xa fixestes con vista, viñestes un día de feira a Carballiño. Home, logo, nós sabemos, vimos un día de festa da Solaina, ao Café A Solaina e un día de feira. Home, como é un día así na vida de Campos, por exemplo, un día co luar? Despois pola tarde. Bueno, pois, home, despois ímolo ver, creo que ides estar con nós e despois xa imos vendo. É un... A ver, é un día normal. No meu caso, non sei se xa estuvestes con Juan, no meu caso, eu como non traballo, que son un parado alcalino, de larga duración, pois... Mira, que bonito, que xeito bonito de decir. Claro, alcalino, duran e duran e duran. Pois no meu caso, eu un viernes, pois levántome o máis tarde que podo, depois veño hasta aquí, tomo un cafeciño, me ducho, me afeito, collo o equipaje do señor Lisardo, collemos a Maret e a Juan e arrancamos para lá, para o lugar. Un abrazo. Oh, o Pablito. Están aí os da tele. Este... Bueno, pero que cousa tan estupenda. É Pablito. Moi boas, Pablillo, como está? É o meu... Ves, é o meu fan máis menudo, bueno, non? Vou vos enseñar onde ensaiamos un pouquiño pola semana Crespo máis eu. Sí,
Ensollades aquí. Sí, bueno, facemos o que podemos. A veces tamén non hai tanto tempo como quixéramos, porque o meu compañeiro pois traballa, pois tamén ten unha nena pequena que a veces non ten a quen deixarlle, ten que cuidala, e ensayamos, bueno, o que se pode, pero bueno, No, pero moi ben. de momento vai salindo todo ben, ojalá que sigamos así moito tempo. Pois. Pois que me deu unhas pastilliñas para acidez de estómago e... Por te queixando de acidez de estómago, ben. No, pero... Non me fai caso. Mira, xa os temos aquí en directo, ainda non chegaron ao lugar e xa están os dos funcionando, Pero sé que hasta sendo el mismo quéreme quitar de comer as cousas boas, o sea que métese moito Eu no é por papel. ti, eu é por ti. Ten moita razón, porque o picante non te favorece. No. Campos e Crespo, aquí os temos. Aí estamos. Benvidos á nosa habitación temporal. A habitación temporal para o luar, aquí teden bueno. Podemos entrar logo. Mirad que instalacións. Para colgar a vara, para colgar o bastón. Colgar o bastón e aquí, bueno, Xa ves, o noso camerino. Este como os apañan, este que non lle pasa a usted e ahora non lle pasa a ninguén. tamén é verdade, últimamente pasa todo, Indei caer nunha depresión. Era boa. Te non caes na depresión nin que lle empuxen. Chicos, Campos, Crespo, lévavos no corazón, Pasei un día con vos que nunca esquecerei, Muchas gracias. Calquera día viño pola consulta para que me explores. Cuando quieras. Trae billete cando quieras. Bueno, Lixardo, a ver con que ves, Un placer. O prazer foi meu. Bueno, Xa sabes, cando que irades, volvedes outra vez. Volveremos. Gracias. Adiós a todos. Abur, chicos. Pero qué mala educación. Abur, Hai que devolver as amiguiño. visitas. Nos fomos ali, agora que veñan eles aquí. Sí, é certo, non só seguimos despedir co mellor do programa Vivo Cantando Hey da Televisión de Galicia. A ver como faz. ¡Uea! Non, así non era. Hey. Parabéns a todos os papis Xosés, Xosefas, Pepis e demais, e non nos imos papá las tortas. Ah, pues sí, vamos.